veteranos. Andaba con sus pantalones remendados, cuidando de un lavabo, para que no levara o vento. Era del jadiño, del jadiño. Era del jadiño, a miña boquiña. Ay, canta fame pasé. Cantaba y siempre a orella. Del jadiño, del jadiño, era miña boquiña. Criei-me raquítico, medio anémico. Mi médico sabía daquilo. É a base de pan con pingo, que é algo parecido a nocilla. Pero... caldo pelado, e terra, moita terra, cada vez que caía no rejo. Cando fun un pouco máis grande, ia a escola. Ai, a escola. O maestro era como a mãe que pareu. Pues el día tengo usted lo pase bien. Esa era la escuela que tive. En los recreos. En los recreos íbamos a plantar de repolos, patatas. Y aunque hiciera falta a su horta, que ese era un oso de recreo. Guardo mi vez que Manolo de Loureiro iba de quitando a raíces. A planta dos repolos e espetábos despois na terra. E logo o maestro dicía: non comprendo como se han secado as plantas, polo bien plantaditas que quedaron. E nos ríamos polo baixo, pero iso sí, cajadiños de medo. Que se enteraba, non había pista grande de abondo para poder escapar por él. Una vez fomos a roubar a mazás. As mazás alá polas cortiñas de Callobre e de Villamatín. Ai, mazás que nos quitaban a fame de toda a semana. Eran as larpeiradas que había daquela. Pero xa a mí me cocía o xente. Que deixaran aquelas mazás allí sin vigilar toda a noite. Reinetas, esas brancas e rosas. E ceibar no locán. Un can negro como a noite e grande como un boi. Cando saltou a terra pela muralla de silvas. O que máis e o que menos daba cas patas no cu. A min tiraron un sacho que me dou nun pé. E sangraba, e sangraba. E unha pedra petoume na cabeza. O cacho da maza.